Que opina sobre o estado do sistema educativo no noso país e como cree que se podería mellorar? A educación é fundamental, é unha das miñas obsesións. Poderíase mellorar pois dándolle máis voz aos que están todos os días dentro do sistema educativo e que fixeran as leis educativas os que tratan a diario cos discentes, o profesorado, os que están todos os días. Que sucede? Que aquí as leis educativas elaboranas persoas que están nos seus despachos e non no contacto diario coa xente. Eu estou preocupadísimo pola educación e vexo que cada vez se degrada un pouco máis o nivel da educación. Ten moitísima culpa desto a famosa LOCSE de hai algúns anos, e ten culpa disto o identificar a felicidade do alumnado coa facilidade. Pensamos que felicidade é igual a facilidade, e creo que non. Eu creo que a felicidade está nas dificultades que se superan, e por iso son partidario de que se eleve o rango das lecturas nos institutos, que se eleve o rango, porque cando un alumno é capaz de comprender algo que antes lle estaba absolutamente vedado, aí é cando crece espiritualmente, cando crece por dentro. E a literatura debe estar presente, as humanidades deben estar máis presentes no sistema de ensino, e o grado de exixencia, sin que sexa unha opinión elitista pola miña parte, debe ser maior. Eu creo que se debe exixir un pouco máis para que o alumnado promocione, para que o alumnado consiga os obxectivos previos. Creo que debemos pensar un pouco máis a educación. Hai alguna das súas obras a que teñen un afecto especial? Sempre falo de Os séculos da lúa, que é unha obra que me costou moito escribir, pero igual é por eso. E últimamente quedome casi con A vida nova de Madame Bovary. A vida nova de Madame Bovary, a pesar de que ten moitos defectos, creo que ten a virtude do humor e a virtude de contar con unha fauna de personaxes encantadores. Creo que os personaxes máis imborrables que levo creado están todos en A vida nova de Madame Bovary. Pasa, claro, é unha novela de máis de 700 páxinas, de letra pequena, non? Pero eu creo que é unha novela divertida. E estou contento con ela. Que pasa que nesto da literatura convén no ámbito personal mirar escasamente atrás, non? Sempre a literatura é esforzo continuo, traballo continuo, presente, e nada máis que presente, e non agardar nada, reitero, non agardar nada. Esa tal vez sea a clave. Xa para finalizar, esta última pregunta. Está escribindo nestes momentos? Sempre, claro. Sempre escribo. Non ten sentido ser escritor se non escribes. A mí fai moita gracia da xente que son poetas ou que son escritores e escribiron pois 3 versos en toda a súa vida. O oficio de escritor é un oficio serio, igual que un oficio serio acudir todos os días a unha obra, a levantar paredes, ou ir ao campo todos os días. Entón, a un escritor debeselle exixir, cando menos, o mesmo esforzo que teñen os restos profesionais. Xente que vai a un despacho, a xente que vai ás aulas, a xente que vai a unha oficina. Todo o mundo se esforza para conseguir algo. Os escritores debesen exixir o mesmo. Eu non soporto os escritores que son escritores únicamente de inspiración. Que a inspiración escríbense igual a algúns versos imborrables, pero ser escritor é, coido eu, algo máis que eso. É facer obra. Facer obra porque ao final eso é o que conta. E cando nos xulguen, xulgarános por a nosa obra. A que quede, e toda a que non quede, pois será obra baldía, pero a felicidade, decía un poeta genial, Eliot, a felicidade está no intento. Eu creo que hai que intentar, perseverar, continuar e ser fiel á literatura na que crees. Eu creo un determinado tipo de literatura e quero serlle fiel ata que deixe de escribir.
Algún día, se non teño necesidade de escribir, deixarei de facer, non sei. Pero, espero que sexa dentro de algunos anos. Muchas gracias. Gracias a vos.